Terreos de Portos pasarán a ser titularidade do Concello da Pobra. Se iniciaron os trámites dende Portos de Galicia, aínda que antes de que sexa efectivo terá que pasar polo Goberno Central. O Consello Reitor de Portos de Galicia aprobou hai unhas semanas a declaración de innecesariedade de terreos portuarios que non rexistran a actividade neste eido en 8 municipios, un deles a Pobra do Caramiñal. Grazas a isto, reverteránse ao Estado para que esta administración llos transfira aos concellos, polo que no caso da Pobra pasarán a ser de titularidade municipal. Gran parte da fachada marítima para o Concello. Bueno, eles están en disposición de facelo. Falamos en concreto das zonas que podían pasar a depender do Concello. En concreto serían o que é toda a parte da Praza Segundo Durán, a parte da Alameda, e nos metemos tamén o que é o vial que enlaza o porto ca carreteira principal, non? Xa que sinala que nun futuro, quizá a medio prazo, podería facerse aí un espazo continuo. Sin que estea cortado pola carretera. Entonces, pois incluímos ese espacio. Despois hai un cachiño máis hacia onde está o aparcamento cerca da farmacia, aí salindo xa da Pobra. Aí hai un cachiño pequeno que tamén entraría. Terreos que o Grupo Popular Pobrense afirmaba que eran xa do Concello, pero que Portos de Galicia confirmou que pertencen a esta entidade dependente da Consellería do Mar. É totalmente absurdo que entráramos agora nunha dinámica de denuncia para intentar recuperar estes terreos. Si se pudo facer, en todo caso, no seu momento, cando estaba o mellor nos anos 90 o PSOE, despois estuvo o PP, despois estuvo nos Pobra. Bueno, pois durante todos eses anos, eses terrenos, según Portos, tamén eran deles. É absurdo que, precisamente agora que nos queren revertir eses terreos, eu poña ou leve a xuízo ou ao xuzgado a Porto. Xa que apunta que os trámites están iniciados dende a Xunta para que os terreos mencionados pasen a ser titularidade do Concello da Pobra. Vai a ser moi rápido, polo que nos dixeron. O sea que eu creo que queda listo mellor, non sei, estou falando agora un pouco así por especular, pero bueno, mellor antes do verán ou desde logo, durante este ano seguro que queda listo, pero despois ten que pasar ao Estado. No Estado pois pode demorar un poquinho máis, pero eu penso que o mellor para o próximo ano si estaría listo. Por eso che decía que era totalmente absurdo meterse agora nun xuízo para recuperar un terreno que nos queren dar, e ese xuízo ao mellor se pode demorar pois anos. O Goberno local ten algunhas actuacións en mente para cando estes terreos sexan titularidade do Concello. As dúas zonas principais xa están ocupadas, unha está precisamente pola Praza Segundo Durán. Aí, eu creo que aí hai que facer unha intervención pois máis tarde ou máis temprán, porque a verdad que últimamente xa está un poquinho deteriorada, entonces habrá que facer aí unha pequena intervención, como digo. Despois está o Sardín evidentemente vai a quedar como o Sardín, non se vai a cambiar, pero sí que queda a carretera do medio, non? Entre os dous sitios que bueno, co proxecto ahora, digamos, da Fundación Ría, non? Que está precisamente agora, se está preparando un concurso de ideas internacional tamén para diseñar esta fachada marítima do Concello, pois aí sí que podía entrar, pois habilitar esa carretera. Dunha forma diferente, polo que se solicitou incluir esta entrada nos plans de reversión que xa están en marcha.